Ben, o propósito desta mesa era falar, en que a mesa non é moi redonda, porque sempre gusta ver as caras do Peña, pois, digamos que a liña de comentarios, intervencións, vai ser sobre a pegada dos campaneiros, o sea, a trascendencia. Eu entendo que a trascendencia dos campaneiros podemos la meter nunha bolsiña pequena, porque fora do tradicional ou fora do folk non chegou a outros ámbitos da música como o rock ou o pop. Estamos nun país onde iso non chega aínda. De todas formas, si chega a mellor con tempo, ca distancia, no que estamos agora aquí, a ver con distancia o que realmente foron. Os campaneiros, eu entendo que os campaneiros funcionan ou son precisamente o produto da modernidade. É un feito musical moderno. Eles, fascinados polos outelos, por crear, digamos que fortaleceron ese concepto de música de cuarteto, de doble gaita, e entón crearon o momento histórico tamén fixo, que tuveran que reconvertirse, tuveran que adaptarse ás modernidades, porque xa non tocaban pa baile, sino que eran músicos para tocar para a alborada, ou, como decía antes Aquín, aprender novos músicas adaptadas aos bailes agarrados, os valses, as mazurcas, as polcas. Entón, estamos vendo un grupo de gaitas moderno. Xa comezan co traxe, metese ca estación femenina, cos coros e danzas, empezan a viaxar tamén. Entón, digamos, xa non é grupo, xa non é o gaiteiro da aldea que aparece no día da festa e tal, non sei que. Eles xa son profesionais en sentido, e transmiten algo que xa era moi moderno, moi distinto. Eles incluso utilizan un traxe que de alguna forma non ten nada que ver ca tradición de vestimenta, sino que era unha visión do traxe de gaiteiro, non da traxe tradicional galego, non? Entón, a miña idea, nesse sentido, era levar un pouco a mesa por ese concepto. Nós, os que estamos aquí na mesa, de alguna forma, somos como netos desta xente, e ata nós, os gaiteiros campaneiros foron sempre o gaiteiro de pobo, non? Tocaban en Vilarcía, tocaban en Cambaos, tal, era a cita do gaiteiro vello, non? Pero xunto con eles, estamos os morenos, estamos os carballeiros, estaba estaba Agustín Lourenzo cos brisas, os areiras, era ese mesmo formato, non? Que naceu todo un pouco á vez. Entón, cumplían esa función, de, incluso, combinar un pouco a orquesta con eles, pero tuveron moita competencia, cando empezaron as charangas, a facer as bandas, entón, tuveron que reconvertirse e tal. Entón, nós neste momento, ata que comprendemos os campaneiros, pasa un tempo. E iso quería empezar de forma de presentación de cada un de nós, como entramos na gaita, cada un de nós, bueno, cada un deles, como entramos na gaita e cando chegan os campaneiros. E quería empezar, por exemplo, non sei, por Paulo, que é máis novo, pero quería saber, é a primeira pregunta que iba a facer a todos, cando entra no mundo da gaita. Aos campaneiros vamos citarlos despois. Cando entra no mundo da gaita, porque sabemos os campaneiros, como todos os gaiteiros daquela, valoraban como con paixón ou con fascinación cando o gaiteiro tocaba na aldea. Entonces, eles emulaban, querían ser como eles. O sea, todos os nenos queren ser astronautas, policías ou o que sea. Por qué? Porque ven que son héroes. No mundo da gaita, eles miraban tamén iso. Entón, chegaba o gaiteiro e ese día era festa. Cantos nenos chegaron tarde a casa por ir detrás da banda de música, ou dos gaiteiros, non? E chegaban de Vilarcía e iban ao carril. Cando volvían a casa, levaban as lavazadas, non? E dicían, mas que caras cheques, non? Quedaban fascinados. Pois eu poño que eles tamén, como todos os gaiteiros do mundo que falamos, pois empezamos cas gaitas de Alcacén, ou furando unha cana, que llevaban o pai, papá, fura unha cana e tal, vai coller o jande deste de cana e tal, non? Sempre había un tío, os tíos fundamentales para que os gaiteiros saíran adiante. Era o que lle regalaba o primeiro punteiro e tal. Os tíos, nunca os pais, vai-te por aí e tal, este de gaita. Pois pasaba iso, non? Entón, en nós, logo de un tempo, nós xa formamos parte da cultura. Eles era, digamos, a cultura herdada, non? Eles eran o feito patrimonial. E nós somos xa
os que estudiamos música, os que vamos a clases, eles non a clases. O fenómeno do gaiteiro sempre era a academia. O sea, aprendemos este fillo, o estaleno, a tocar. Era non había, así eles non sabían dar clases, non? Porque sempre tiña que ser un rapaz. E poñer o tambor primeiro, non? E despois, jajate, saberemos, non? E nós non. Entón, quería ver con esta perspectiva como nós vamos a chegar a ver os campaneiros, pero primeiro saber como fomos nos primeiro. Por exemplo, Paulo, como chegaste a gaita? Bueno, escoitas, non? Escoitas agora. Bueno, bons días a todos e a todas. Como cheguei ao mundo da gaita? Bueno, pois, onte a noite estaba un pouco, pois, repasando as ideas que eu quería traer aquí a esta mesa, e dime conta que das 5 persoas que íbamos a estar nesta mesa redonda, pois que son o único que non tiven, por unha cuestión cronolóxica, non tiven contacto directo cos campaneiros, e non tiven a sorte que tiveron Moncho, Cándido, Carlos, Pepe, Xocas, Moncho Marín, de ter contacto con eles, non? Eu a miña infancia, estos 7 anos, a pasei en Vigo, meu pai traballaba en Citroën, pero religiosamente todos os fines de semana volvíamos a Vilanova. E eu quero pensar, e sí que teño datos para pensar que foi así, que cando chegaban as festas da Pastoriza en setembro, eu teño a imaxe vaga de escoitar gaiteiros, pasaban por diante da casa da miña avoa, e quero pensar que eran os campaneiros, e efectivamente teño constancia por veciños de Vilanova de que as festas da Pastoriza acudían con moita frecuencia os campaneiros. Incluso os baliñas teñen unhas faccións moi marcadas, moi características, entón hasta así que teño unha imaxe vaga de recoñecer a José e a Ramón tocando e pasando por diante da casa da miña avoa. E esa é a primeira imaxe e o primeiro contacto que eu teño no mundo da gaita, de uns gaiteiros moi maiores pasando por diante acompañados dos cabezudos na festa dos campaneiros. E quero pensar que eran eles, ou polo menos que algúns deses anos sí eran eles, porque hai datos de que viñan a esa festa. E o contacto xa directo que teño bueno, despois sí tive unha oportunidade, grazas ao Chilro e a Moncho Marín, de compartir algunha xuntanza con Celestino, xa nos últimos anos de Celestino, e o primeiro contacto que tiven co mundo da gaita foi cando Nando Casal, compañero de Pepe, pois comeza a dar clases en Vilanova, e os meus pais deciden pois apuntarme a esas clases, e de aí xa prendeu o bicho da música tradicional e ata agora. Entón, de alguna maneira, sí que os campaneiros teñen relación directa de que as primeiras gaitas que escutei na miña vida, porque en Vigo daquela pois non tiñas acceso a escutar música de gaita, as primeiras gaitas da miña vida, algunhas delas estou convencido de que eran as dos irmáns Baliñas. Bueno, Pablo, se vedes, teixadura. Vamos a falar con que, digamos que é un gran artesán, membro de Faíscas de Soloveira, e de alguna forma é veciño desta xente. Pero eu tamén sei que bueno, non por ser veciño estás apejado aos campaneiros. A mosca cojonera solo é Xaquín, ese que está sempre cos campaneiros. No, é broma, pero sí que ten anécdotas. Aparte, é un gran imitador de José. Tenes que ver a escoitar a Moncho como fai de José, que impresionante. Penso que ni José falaba igual. Entón, quería preguntarlle tamén como chega no Sisto a primeira gaita de Moncho. Bueno, bons días. A verdad que non hai como chego a eles, non habría unha data en concreto, non? Eu si me lembro de que de pequeno, pois, cando viñan os gaiteiros ás festas de Ouviña, onde nacín, e logo a romería de Santa Marta, está ali pertiño, pois sempre viñan os campaneiros, xa co cura anterior, o que está agora. Imagínate que o cura que marchou anterior, eu tiña 7 anos, era don Ramón, e don José veu daquela e sigue sendo o mesmo cura. Entón non hai unha data. Si me lembro desde neno de velos a eles, de ir correr detrás dos gaiteiros. Evidentemente, a min xa sempre me gustou a música de gaita, non? De feito,
pois na romería, acórdome que un ano, pois tería 7 anos, me compraron unha flauta de plástico, e se ali, pois eu sin saber nada, pois tocaba o que eu podía, non? Teño unha anécdota na romería de Santa Marta. Eu sabía o que era unha gaita de vela, pero nunca tocara unha gaita. Entonces estaban tocando os campaneiros ali na capela, e eu fora, nese momento estaba cun tío meu, penso que tería 8 anos, e digo yo a ese meu tío, tío, que teñen dentro do fol? E claro, ese meu tío, pois non sei porque lle saleu así, ou se foi de un pouco de burlarse dun neno, unha broma inocente, e me teñen serrín. Coño, serrín. E eu, o serrín, os que nos criamos na aldea, utilizábamos o serrín para botalo cando no inverno, para non resbalar nos pisos das casas, botabas o serrín. E me cadraba, soplete, que non sabía como se chamaba o soplete. Aire, eso supostamente funciona con aire, pero o serrín como aguanto aire. Entón eu estaba cerca deles, e non me lembro se foi na gaita de José ou de Ramón, creo que foi na de Ramón, pero non estou seguro, porque, e iso sí me quedou moi grabado, non? Acabaron de tocar un tema, e o que fixen, pum, foi botarlle a man así, á parte de abaixo. Entón, quen fora deles dous mirou pa min, veu que era un neno, botouse a rir, e eu quedeime así cortado, non? E, bueno, pois, de alguna maneira, eses foron os meus principios, o contacto con eles en concreto, non? Despois xa, con 15 anos, eu quería aprender a tocar a gaita, na casa non me deixaban, eu deixara os estudios, e lembro-me que un día estaba chorando, con 15 anos, porque dixen a miña nai, mamá, quero ir ao Sisto a aprender a tocar a gaita. E dixen, como vas ir ao Sisto? Hai 2 kilómetros. E como vas ir ao Sisto? Dixe, pois, estaba chorando, chegou un tío meu, e dixe, que che pasa? No, que quero tocar a gaita, non me deixan, e tal, e tal, e ese meu tío, pois, cabreouse con miña nai, ti eres parva, ti non sei que, deixa o rapaz, e ao final, pois, sí, hasta que non o conseguí, non parei. Que, casualmente, no Sisto, cando foi eso, eu non cheguei á primeira época onde fixeran un intento primeiro con José, despois con Ramón. Eu xa collín directamente a Secundino, que, bueno, si dá pé logo a falar que a calidade dos carballeiras non era a dos campaneiros, todo o mundo sabía o sitio que ocupaba, pero si Secundino tuvo algo que non teña os campaneiros, que era a paciencia de estar cos nenos. E para nós, para Xaquín dixo antes, para min, Secundino foi tamén, igual que Ernesto, foron moi importantes nese, senón, pois non estaría aquí, posiblemente. Mais ou menos. A primeira gaita? A primeira gaita que tuven, a primeira gaita que tuven foi de, para min era, eu acórdome que ese día primeiro trouxeranos os punteiros, e lembro-me que esa noite levei un punteiro para a mesiña da noite, e dixi, bueno, eu xa era gaiteiro. A primeira gaita que tuven foi de Moncho da Jandra, creo que xo mencionou antes Xaquín, que era o acompañante de gaita de Secundino, era dos Carballeiras. Podo vos asegurar que se vedes hoxe en día un punteiro dese, se metedes un dedo, rasca. Eran gaitas bastante cativas, pero para min era a mellor gaita que había do mundo. E hasta me lembro que me parece que me costara 12.000 pesetas, pois no ano alá por os 80 ou algo así. Unha gaita de buxo, e bueno, cativa. Logo, cando xa incluso xa empezamos no Centro Cultural, empezamos a salir, unha das primeiras salidas fora a festa do marisco a Grove, ali íbamos todos, e ali foi onde coñecín, non creo que non ese día, pero si vin uns rapaces que me chamaron moita atención, e coño, nós matándonos a gastar palletas, raspillar palletas, aquilo non iba, e escoitamos un grupo no Grove, e coño, isto que ben sona, e eran os mecos. Logo, a través de Secundino, que foi mestre del tamén, pois xa nos coñecimos, e onde compraste estas gaitas? Pois as nosas son de Corral, me parece que me dixera. Logo de aí, a segunda gaita foi en Riobó, e houve antes de mercar esa segunda gaita de Riobó, lembrome que un día de Santa Marta, Carlos non se lembra, era presidente do Centro Cultural Carlos, arrancamos a mañán pa Ortigueira, despois de que Pedro me houbera comentado eso, e mira, hai que mercar gaitas porque isto, ou puñine que se os punteiros, porque isto non afina.
e fomos un día a mañán e sin mal non recordo, eu creo que teñamos que tocar a tarde en Santa Marta aquí ou había algo, non me lembro. Claro, non nos demos de conta, chegamos a Santa Marta de Ortigueira e era festivo, estaba a correr ali traballando daquela. Bueno, pois nos viñamos coas mans baleiras. E despois se mercaran os punteiros de Riobó, que xa eran bastante mellores cos de Moncho da Jander. Primeira e segunda gaita, logo viñeron máis. Ahora quen lles compra os punteiros? Eso ten, si fago gala do xenio que tiña José o Campaneiro, entramos aquí nunha polémica que vaya. Imítacho ben, Se van ao concurso de imitadores, perde José. Carlos Rey. Carlos Rey tamén, a dilatada folclorista, e, bueno, pasou por 1000 grupos. Está en Lanqueira, A Palla Mallada. Os termos terribles, non? Caramugo tamén. Meus inicios no mundo da música, non sei, na casa sempre se cantou, pois había tradición. Meu abuelo, Manolo Rey, era letrista de Bernardo del Río, de Cantigas e Garimos, sempre. Ora, meu primeiro recordo que a gaita, mira, debía ter uns 7, 8 anos, foi na Isla da Arousa, daquela había que ir en barco. Fóramos ali a pasar un domingo ca familia, había como unha excursión, había un señor tocando a gaita, sin ir vestido de gaiteiro ni nada. Me gustaba, pero que me chamaba a atención, fíjate, tío, que fai un neno, que levaba toda a gaita moi ben, moi arregladiña, pero o punteiro era dun color distinto ao ronco, o resto, dixe, concho, que este... chamoume a atención. Claro, rompería yo outro punteiro ou puxo un mellor. Eu son breve. Cando empecé, eu, no mundo da gaita en sí, cando morreu Franco foi. Recordo, foi ese mismo ano, comprei unha gaita, non porque morrera Franco, digo, porque me vale. Algo había. No, que me quedou marcado. A comprara no Duende, que estaba empezando daquela, e costara, non sei se 3.500 pesetas ou 4.500. Non me estafaron como a ti, Moncho. 3.500, debeu ser nos 75 ou por aí. Pois, bos días, xa que estades falando de cartos, quero dicir, a miña primeira gaita foi de Riobó, alá e costoume 2.500, estafaron un pouco máis, costoume 2.500. E a miña era de pino. Non, a miña era de buxo, aí non había duda, pero bueno, eran outros tempos, lóxicamente. Bueno, eu dicirvos que a miña digamos, introducción no mundo da música tradicional, pois penso que foi un problema de proximidade. Quero dicir, eu son de Catoira, en Catoira pois sempre hubo tradición gaitística, eu xa moitos dos que, bueno, despois cheguei a ter noticia deles, nos conocín, pero os Areiras sí que eran un pouco a banda sonora da miña infancia. Quero dicir, que antes decía Xaquín que ali en Cambados pois iba sempre os campañeros. En Catoira, como xa tiñamos gaiteiros, pois non facía falta que viñera ninguén. Entonces, bueno, pois non había festa onde non tuveran os Areiras. Entonces eu ese tonillo tuve desde pequeno. E desde pequeno me chamou a atención moitísimo. Evidentemente, non como gaiteiro, porque, bueno, pois, eu tampouco non, bueno, era moi rapaz, moi neno, estou falando así, a mellor de ter 7 anos, ou, entonces, eu que sei, pois, estar a furar nada, non... Pero sí que a percusión entonces, pois, coller 2 paus en unha lata, eu, eso era a miña... Entonces, quedábame eses tonillos das cancións dos Areiras, e logo eu trataba de reproducilas e ir. E iso é a pandereta, se se conseguía algunha pandereta cativa, o mellor que se compraban de neno. E aí foron os meus primeiros pasos. Evidentemente, xa digo, con a fonda influencia dos Areiras. Pero tamén, como non, dos gaiteiros da Bisbarra, porque en Catoira, ainda que evidentemente estaban os Areiras e eran prácticamente os que tocaban sempre, habían algunhas romerías, como San Cibrán ou a romería vikinga, que viñan gaiteiros de outros lados, e un deles eran os campaneiros. Por tanto, teño recordo dos campaneiros nesa primeira edad así máis nova, non? Curiosamente, aparte de outros grupos, hoxe dos campaneiros, porque estamos falando aquí deles, pero dun grupo que me chamaba moitísimo a atención, porque digamos que era o máis exótico de todos os que viñan, que eran uns que viñan da Ulla, que tiñan 2 requintas, 2 gaitas, tambor e bombo.
E o exótico xa eran as requintas, que eu non sabía o que era aquilo, e o como vestían, que levaban pantalón normal, é unha especie de pucho, porque non era, nós aquí estamos acostumbrados ás monteiras estas picudas e tal, pero esa cousa, e a mí sempre me extrañou, dixe, isto que non soupen o que era hasta moitísimos anos despois, pero teño o recordo da nenez de velos pasar por diante da miña casa e ir detrás deles, non? Porque, bueno, era un pouco o que nos pasou a todos. Eses son os meus comenzos. E logo, xa che digo, a primeira gaita, despois xa de tempo, eu penso que aí influeu, que lle preguntei a Ramón, a Sumai, pois, entonces aconselloume dicir, é mellor, porque eu tamén tiña a cousa de, eu daquela estudiaba en Pontevedra, había un Martínez de Gendra, unha gaita que eu pasaba horas enteiras mirando para a gaita aquela no escaparate. Eu hubiera acabado comprando, supoño, si, bueno, eu non, meus pais, supoño, pero por aconsello de tal, e fomos á Estrada Riobó, axunto Joaquín, o sea, o pai do que está ahora, e fixonos as gaitas, e recordo que nos costou 2.500, non estou dicindo a verdade, inda de todo, porque das 2.500 eu sei que nos quitou, non sei se foron pois 100 pesetas ou agora non me acordo, porque non sei que lle pasaba a unha boquilla do soplete, que non era, non sei, se algo tiña que algo menos saleu. Fol de goma. O fol de goma, si, eso xa, por supuesto, que non había outro, daquela non había outra cousa. Mas era moderno. Ah, claro, moi moderno, sí, evidentemente, é moi húmedo. Bueno, pois chegaron os... non, había os espichos. O que máis gracia me facía do fol de goma é que xa dun día para outro mirábase no zapón e tiña como unha piolliña toda blanca, enchíase, era dun día para outro. Sí. Había que botar de caña e logo. Sí, era increíble. Moi ben, bueno, pois xa está o arranque, que ese é fundamental. Non te largues mucho. É fundamental. Ora quería saber un pouco cando chegan os campañeiros. E non sei que non é inmediatamente. Para moitos os campañeiros é unha casete, que falaba antes, non? Porque os gaiteiros non sempre estaban nas festas para velos, sobre todo os urbanos, non? Entón a casete é cando chega, pero claro, había outras casetes de gaiteiros, e ibas aprendendo un pouco de todos. E acordo daquela casete, eu non sei vos tamén, que eu sei depois como se gravou esa casete, non? A caída, de calquera maneira, aquí te pillo, aquí te mato, e saleu o que saleu. E bastante ben saleu. Pero depois, a ollos da xente nova, pois, cando lle poño, mira, escoita isto e tal, se me decía, sonan un pouco mal, así, claro, están acostumbrados, de pronto, a afinación da gaita pasar a ser moi perfecta, os tempos, tal, e que os campaneiros, aquilo que tiña, que decías, tío, escoita isto, que isto paga pena. A xente non vai dizer, isto vale carallo, o sea, prefiero aos gaiteiros, prefiero os de Soloveira, os de Sistos, de Soloveira, os de, bueno, fais que decías, claro, xunto cos raparicos eran os referentes, os grandes referentes dos gaiteiros modernos, os primos reivindicadores de que a gaita hai que protexela e non que maltratar o gaiteiro, como maltrataban, non? Entón, a miña pregunta vai agora, cando chegan os campañeiros realmente a nós, a incorporalos e un pouco a saborealos? Aí, empezado o turno como que irades vos. Bueno, ahora que falaches aí das grabacións, non? As grabacións dos campaneiros, eles nunca foron a un estudio, xe temos estudios magníficos. Nos recordo cando empezamos con Palla Mallada, tuveramos que ir a Madrid. Aquí en Galicia ni siquiera había estudios, non? Era penoso. Pois os campaneiros ainda era peor, porque os gravaron nas festas que había do Albariño, eles tocaban todos os anos, dentro para Fraga ou para quen fora durante a comida que tiñan as autoridades. Entón había uns señores que poñían a megafonía ali dentro e acercabanlle ben os micros a eles, acérquese o micro, tal, e tocaban ali. Entón eso xa o gravaban en cintas, e dai saíron eses discos. É dicir, que eles iban engañados, non sabían que estaban grabando un disco, non foi nun estudio de grabación, e foi cuns medios pésimos. E máis aínda, que ao non saber que estaban grabando un disco, ti tocas máis descoidado, podes ter un fallo que pasas del, non así alguna canción que se lle escapa algunha nota, non? Pero aí estamos realmente vendo os auténticos campaneiros, que sonan exactamente igual que o que sonaba nunha alborada, non? E o meu achegamento a eles
Bueno, eles cando se enteraron de cando viron os discos na calle, puxeronse como fieras. O José quixo ir a Barcelona a andar e todo, a por eles. Sí, eso me contara él, É que quase vou a Barcelona a andar. Pero resulta que esperou a seguinte festa do Albariño, a que lle viñeran os mismos tipos, protestouche, como era él. E o outro dixo, mire, usted ten todos os papeles firmados conforme quería. Que pasaba? Que cando Fraga iba a pagarlle esa factura, o que lle debían pola festa, poñía os papeles e José firmaba, e tamén firmaba o do contrato do disco, non? Estaba negro ese home, o malo que era. Meu achegamento aos campaneiros foi en dúas ocasións. O primeiro me parece que foi no 77, que daquela unha das primeiras bandas de gaitas que hubo foi en Trabanca Badiña, fun tradicionales, carpintero. En Trabanca Badiña eran os de San Miguel, e fóramos a tocar ao Sisto no 76 ou 77. Por aí foi onde os conocín e tratei bastante con eles, estrenáramos juntos. Pero o achegamento máis forte foi no 81, que quixéramos, estaba en Brincadeira en Santiago e aparte en Charamugo, en Vila García, e quixéramos facer un homenaje, e daquela estaba o señor Carlos Baliñas, estaba de presidente ali no Teleclub do Sisto. E entón picouse e dixo, concho, veñen os de fora a facerlle un homenaje aquí aos campaneiros, e nós aquí, te acordas, Carlos, E deixa nos xuntamos todos e se fixo aquel gran homenaje, que foi casi unhas das últimas actuacións que tuveron. Hasta aí, ese foi meu. E depois seguiu a amistad. Depois sí, xa teño ido con Moncho Marín e demais a recoller a casa deles, sobre todo a de Ramón. Ramón era unha persona moi aberta que nos pasaba sempre a bodega, poñíase a tocarnos ali e decía, isto non lle contedes a meu irmán que si non se enfada, non? Sí, era... Fíjate, recordo unha das últimas veces que vin a Ramón foi aquí na feria agrícola industrial, cando se facía aquí ainda no Relleno, no que hoxe o Miguel Hernández, e encontrámonos ali no medio da feria a xa moi maior, a señor José, xa morrera Ramón, e nos dixo, vas por aquí, é unha pena que todo o que sei que se perda vai se perder e non o grava nadie. E dixémoslle nós, non se preocupe, señor José, que mañán mismo vamos a casa e gravamoslle. Ai non, que iso vale cartos. O sea, o puñetero, sí, quero que mo gravedes, pero bajando, Era genio e figura hasta la muerte, sabe? Eu comezo a escoitar as grabacións dos campaneiros, retomando un pouco o das grabacións, comezo a escoitar os campaneiros na cassette deles, calculo que con 15, 16 anos, comezara con 10, 11, e con 15, 16 na adolescencia, pois xurde o interés de conseguir material. E daquela pois estaban as gasoliñeiras e meu pai un día a semana iba ao campo a cargar para o bar que tiñamos, entón encargabenlle a meu pai que trouxera cintas do campo. Entón empecé a escoitar moitos grupos ao mesmo tempo, os campaneiros, os morenos, todo o que traía meu pai de Vigo, e escoitábao. E sí que teño esa primeira percepción de que a grabación dos campaneiros era nunha sala moi grande, que a audición non era estupenda en comparación coa dos outros grupos, non? Coa dos Garceiras, mesmo coa dos Morenos ou con outros. E xa daquela lembro que me chamara poderosamente a atención a percusión daquela grabación, en concreto as interpretacións que facía Celestino. Me chamaban a atención porque eran totalmente distintas ás percusións dos outros grupos. Esa foron as primeiras grabacións que escoito dos campaneiros. Depois, teño que dicilo, gracias ao programa que Pepe tiña na Radio Galega daquela, o Contrapaso, descubro novas melodías dos campaneiros que eu non coñecía, que eran os singles que se gravaran tamén, que hai unha calidade na grabación sonora moitísimo mellor. E, bueno, naqueles anos, non sei, do 90, non? Sí, por aí, non me acordo. 90, 91. Que a edad un vai perdendo a memoria tamén, verdad? Eu creo que foi antes dos 90. 89. 80 anos. Bueno, pois, hoxe en día, pois, temos acceso á información toda que queramos, pero daquela descubrir unha mazurca nova dos campaneiros, para aquilo era auga de maio, non?
Por eso despois, cando se comezara o traballo de recopilación a raíz do libro de Cumio, Carlos e Héctor, eu teño moi vivo o recordo de cando comezaron a aparecer as primeiras grabacións nas que había material inédito dos campañeiros, ser moi consciente de que aquelo tiña un valor moi grande, porque a partir dese traballo xurdiu muitísimo material inédito dos campañeiros, donde eu creo que se pode apreciar con máis detalle, porque son grabacións moi ben realizadas, con máis detalle o dúo de José e de Ramón. Si é certo que nesas grabacións a maioría delas non está presente Celestino, pero si están os Baliñas, e nese sentido creo que eu fui moi consciente de que ese material pois era moi importante para todos os que gustamos deles. Bueno, eu vou empezar, como dixen antes, nos anos 80 con Secundino, e iso que eu non era, para min Secundino, os Carballeiras e os Campaneiros eran geiteiros. Eu non era consciente da diferencia que había. Lembrome que os temas que aprendíamos ali era a Carolina, a Muñeira do Jorobe, a Muñeira de Barrantes, un feixe delas moi sinxelas. Bueno, pois xeres geiteiro, moi atrevido. Non tuve en relación cos campaneiros en ese primeiro ano, digamos. Víalos por ali, pero bueno, xa José, temperamento, esas cousas e tal. Logo, sí, a mí José abriu unhas portas como non llas abriu a ninguén, o sea, abría moitas anécdotas para contar. Entonces, digamos que a mí os campaneiros chegaron, pois, ano e pico despois, cando xa ti pensas que eres gaiteiro tocando a Carolina e algo máis, sin ronco, sin o pallón. Hostia, pero escoitalle un tema aos campaneiros e isto non é tan fácil como a Carolina. E lembro-me que nas tarefas que teñamos na casa, tiñamos vida de campo, pois se ibas a recoller o millo, despois se esprujaba na casa, non? E viña, pois, algún familiar, estábamos ali. E lembro-me que había un programa en Radio Pontevedra que presentaba daquela Meli Fandiño, que ainda non hai moito que se xubilou, me parece, xa choveu. E había un apartado, despois de comer, que eran as dedicatorias. Pois un fulano que estaba na emigración, ou outro que estaba de cumpleanos, pois Manuel de tal, pois lle dedica este tema no día do seu cumpleanos. E lembro-me que un día, e iso me quedou moi grabado, unha radio daquelas grandes. Bueno, e agora os campaneiros de Vila García de Arousa. Non lle prestín atención á presentación porque era todo o mesmo. E cando dicen os campaneiros, eu isto ainda non os conocía, e botaron un tema que me quedou moi grabado, que se non mal non me lembro, sempre recorro a Xaquín porque a miña memoria aí falla moito, eran aires galegos, pararán, pam, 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 esa mesma. E os campaneiros. Entonces, despois de pasar un ano pois aprendendo eses temas básicos e salir a tocar sin prácticamente, bueno, saber moito, entablín xa ali máis relación con eles e sobre todo con José. Sei que vin naquel momento, cando ti eres o rei do folclore, porque eles sabían que eran os mellores por aquí, lle tocábamos, estábamos ali e algunhas veces, non iba moito, nós ensaiábamos arriba no Centro Cultural, el iba bastante, estaba abaixo, esperaba o mellor cando salíramos e falábamos con ele e tal. Pois non sei, algún día subeu arriba e tocamos algo e José xa padecía Parkinson, lle daba así o tal, e tiña unha voz moi peculiar, moi aguda, moi fina, e falaba así, vente aquí, exactamente. Entonces tocamos e alguén lle dixo, non sei quen, bueno, que? Ten de relevo ou non? E dixe, creo que dixo que estes nunca xamais serán gaiteiros. Costaba traballo ceder o testigo, a ver se entendes. Eu creo que había... Logo, si vin máis pa diante, xa cando esa confianza e as vivencias que tiven con el, creo que vin un momento de arrepentimento, a mellor, de non haber tido el máis cerca alguén a quen pasarlle eso.
Foi a miña sensación. Non. Os de fora non, porque ademais, con respecto ao que dixo Carlos antes, eu creo que o disco que está que despois fixeron as copias ás casetes e tal, creo que foran, non sei se a Pontevedra ou non sei se a un estudio ou algo así, eso non foi grabado na rúa, a Vigo, vale. O que entendín eu daquela, o que lle escoitei, que deronlle, pois como cando vas a dar unha alborada, cobraronlle e tal, e foron ali, pero botaron todo a saco, non foi como a hoxe que cortas, non sirve, repetimos, non, aquilo foi a primeira así como saleu. Entón, había as casetes e tal, e os comentarios, que eso si me acordo, por eso José estaba tan queimado cando vía alguén con a grabadora, alguén lle dixera, José, e vos fostedes caístedes de parvos, porque algúns estánse facendo ricos á vosa conta. E iso sentoulle moi mal, e cada vez que vía alguén, que me parece que con algún de vos tamén tuvo algún día algo que non sei se parades indo para Pontevedra nunha festa que había un curro, algo así, eso falardes non exactamente, pero bueno, porque cando Ernesto, o finado de Ernesto, que tuvo moito empuxe para nós, para aquí, basicamente para min, meternos neste mundo, estaba tamén e falou antes algo, perdonada a redundancia, pero que o da festa do Labrego díxome, eu chegara antes ali, eu tiña moto daquela, e díxome Ernesto, vai vir o campaneiro, díxenlle que se o iba a buscar, eu creo que fora así, díxenlle, non, que xa salgo eu alá e tal, e acórdome que estaba desfacendo as probas na Grenla, que agora é o polígono industrial, e estábamos ali, eu estaba ao lado dele, cando baixaches, non me acordo se che botou a bronca ou se che dixo, no, que esta é nosa, algo así, hasta non sei se era aquela que estuvera de melodía na televisión de Galicia, que era, efectivamente, sí. Eu, vamos, a aproximación así con eles, evidentemente, foi máis un arrimamento meu que outra cousa. Cando tocaban na Viking, eu de rapaz, pois, solíame, despois de que as comidas e tal, pois, eu metíame no medio dos gaiteiros, levaba unha pandereta miña, e se non estorbaba moito, me deixaban, pois iba... E teño tocado así ao pé deles, como teño tocado con cosareiras, pero porque me arrimaba, non porque outra cousa, e moi mal non debía facer, que tampouco non me chamaban a atención. Entonces, digamos que así, contacto directo, tuve en pouco. Tuve un que agora, por eso que falaba o Chirlo, unha vez tocaba no San Simón, e fun alá con unha grabadora, tratando, eu un pouco pardillo, non? Porque tampouco nos conocía no trato así tan, e menos a José, vamos, de tratar de gravar algunhas pezas, porque eu xa tiña o disco, me gustaban tal, dixo, é unha ocasión, e resulta que tuve unha pequeniña agarrada, non eu agarrada, pero José que se cabreou moitísimo, porque, pero iso de que de gravar, como falaba ele de gravar e tal. Pero o que foi curioso, que dixe, non, pero se eu son gaiteiro, son de Catoiras e tal, pero ele aquilo non lle convenceu para nada, pero o que foi estupendo foi que, desde que me veu ca grabadora, o que tocaron dali para diante, quer dicir, non valía para nada, quer dicir, eran temas todos, sí, o de foxes tú, non sei que, todo era, e non tocaron outra cosa. Entonces, a mí aquilo me chamou moito a atención, pero mismo despois tuve outra aproximación que tamén foi de lonxe, pero que foi para min das mellores experiencias que tuve na miña vida, xa teño bastantes anos, vin moitas cousas, moitos tipos de concertos e tal, pero hai un concerto, se lle pode chamar concerto, que para min, eu penso que é o mellor que escoitei na miña vida, o mellor que escoitei na miña vida. Cando acabou a homenaxe? Non na homenaxe, antes da homenaxe. Eu resulta que un día en Catoira veume a visitar un amigo de Pontevedra e tal, e ao final non tiñan que marchar no tren, perdeu o tren, levo teu. E veu comigo o que despois foi bombeiro noso tamén, e xe, vente que vamos levar a esta Pontevedra. Marchamos para Pontevedra, e cando vimos de volta, había unha festa en Ballón, ali en Curro, ali no alto, onde está aquela iglesia, había unha festa ali. Naquele tempo, isto sí que, a mellor, os que conocedes máis os campaneiros, sabédelo, porque eu aí teño unha
pequeniña laguna, non sei exactamente, eu creo que eles hubo un momento, non sei se foi José que estuvo un pouco enfermo, que medio se falara, eu polo pouco o que conocía polos areiras, de que medio se retiraran, antes de que se retiraran. Hubo aí unha época que non sei polo que non tocaron, eu non sei, incluso ali entre nós medio se falaba de que deixaran porque un deles non sei que lle pasara. Bueno, entonces chegamos ali a Curro, eu vexo que hai unha festa, hai un palco, están tocando os gaiteiros. Dixen yo ao meu compañero, vamos parar tú, que están aí os gaiteiros, baixamos, e si que vamos cara ao parque, e dixen, coño, claro, era inconfundible a súa maneira de tocar, os sonidos, son os campaneiros. Efectivamente, eran os campaneiros. E podo vos dicir que eu nunca escoitei nada parecido. Estaban facendo xustamente o que se facía naquele entonces, o descanso da orquesta. Bueno, pois durante aquela hora e media, eu que xa estaba metido no mundo da gaita, xa conocía bastante repertorio e tal, podo vos dicir que nesa hora e media todo o que oín nunca o escoitara. Oín cousas... A pena era que... A pena, xustamente, non, pero daquelas ainda na tiña, seguro. É como que vai a pescar o peixe, era así. Xustamente, poderlo ter e ter aquela grabación, porque é fabuloso. E a xente, non só bailando, a xente pendiente deles. Tanto é así que cando xa estaban chegando os da orquesta estaban arriba, e os compañeros non terminaban. E aquilo foi... Eu penso que, se me dicen así de recordos meus, así de tal, de actuacións, para min esa foi a máis apabullante que escoitei. A pena que, evidentemente, a miña cabeza non pudo registrar ni nada daquilo. Agora, todo o que escoitei era para min inédito. Es un pouco tamén digamos, dice de a amplitud que tiñan do repertorio, porque se é raro que en hora e media do que estaban tocando, eu que tamén xa estaba metido nisso, non conocera nada, pois non conocía nada, e non vos estou exagerando nin botando. Esa foi, para min, era nunha festa ali en Curro, ali aquel que está ao pé da carretera, xusto, ali arriba. Entonces, para min, eso foi... Eu penso, así agora xa termino, non vos quero, penso que os campaneiros, e incido un pouco no que dicía Cándido, os campaneiros eran un grupo tradicional, pero era un grupo revolucionario. Era un grupo moi, digamos, moderno, pero que se entendía por un grupo tradicional naqueles tempos, porque eles requinteaban, eles facían combinación de notas que outros gaiteiros non facían, eles eran moi creativos, tiñan un fondo de hucha, digamos, de repertorio que poucos gaiteiros poden decir que o tuveran. Entonces, moitas delas, recreacións ao seu aire, saber moi ben adaptarse aos tempos modernos, o que ti falabas, no das polcas, mazurcas, tal, evidentemente que eran ritmos alleos, pero que eles superonlle dar un carácter que eu penso que non hubo ningún grupo que supera darlle ese carácter tan galego. Porque evidentemente as polcas, as mazurcas, os valses non son galegos, pero non se pode dicir que os dos campaneiros non sexan galegos, entendes? E eu, para min, creo que esa é a gran aportación dos campaneiros á nosa música tradicional. Queres comentar así? Non aplaudo, non, se non é para que aplaudades. Eu un pouco vos digo as miñas vivencias. Un pouco... co que dices ti, eu ainda tuve a sorte, algúns tuvemos a sorte que agora xa non existe, pois por a comunicación que temos as redes sociais, as televisións e tal, de ver un tema, se non era o mismo moi parecido, escoitarlle aos campaneiros, aos Montes ou aos Garciras, e sonaba de xeito distinto, era o estilo, que iso ahora non existe. Bueno, pois evidentemente casi que lógico que non exista, por desgracia, porque, bueno, eu escoito xa ti, gravamos e tal, escoitas e... Eso perdeuse. E eles crearon, aparte que outros grupos tiñan o seu estilo, pero os campaneiros tiñan un estilo moi marcado, moi propio deles, enlazando co que ti estabas falando agora. Isto é un pouco unha vez que me comentaba Juan Mallou, en Santiago, volvíamos dunha festa e decíame, escutamos os gaiteiros ao lonxe, sin velos, e decíame Juan, Carlos, antes, sin ver os gaiteiros, escoitábamos e xa sabíamos que grupo era.
Hoxe sonan todos o mismo, non? É a desgracia. Hai unha uniformización tanto nos tonos como no xeito de tocar, como mismo na partitura, todos vamos a que a partitura non lle dá cada un o seu xeito a... É unha pobreza para o folclore. Que se perda todo eso é unha pobreza. Eu creo que ademais de todo o que estamos plantexando ahora nestes momentos, os andaluces falan do duende. Eu creo que aquí a palabra sinónima sería o xenio. E eu creo que os Baliñas tiñan xenio. E Celestino, os Carballas tiñan xenio tocando. E a prova é que estamos 50, 60 anos despois aquí falando deles. E eu non sei se xa son subxectivo, posiblemente o sexa, pero creo que tamén estou sendo objetivo, é dicir, dentro do abanico de cuartetos tradicionais, non, que cumplen ese formato de grupo romántico, o que comentaba Cándido ao principio, de vestido de gaiteiro, sin ser músico tradicional de aldea, de rural. Creo que entre todos eles, Morenos, Garceiras, bueno, todos os que coñecemos, para min eles destacan precisamente por eso, é dicir, pola súa tímbrica, pola súa personalidade e sobre todo pola súa faceta creativa. Creo que é algo que eles os diferencia de todos os demais. É dicir, unha faceta creativa moi forte, moi presente, moi característica e que os diferenciaba, e iso para min é ter moito xenio, non? E creo que é o que máis podemos destacar dos Campaneiros. Bueno, aí salían dos temiñas que iría tocar tamén, efectivamente, pero antes quixera falar un pouco da proxección dos Campaneiros, a parte dos que coñeceron os Campaneiros, fora de aquí, dese entorno, era máis complicado, non? Mellor en América, sí, ou en donde fora, non? Porque iban cos coros e tal. Pero, ahora, nós aquí, mirando que a perspectiva, temos os Terribles, temos a Treixadura, o traballo de Faísca de Soloveira, Milladoiro, que somos os que ahora fan trascender esta música. Aprendimos das cintas dos Campaneiros, pero que non aprendeu os temas dos Campaneiros se non for por Milladoiro? E que iso foi un elemento, ainda agora escoitas a xente tocar e dice, esta versión de Milladoiro. É curioso, é a versión de Milladoiro. Das polcas, da muñeira, porque eles lle deron tamén o seu, meteron no seu concepto, ese concepto de folk, nese tema, e que foi a gran porta europea, o sea, galega, polo menos, chegar os Campaneiros a todas as casas. Chegan os discos, os cassetes daquela, e logo venía a Treixadura, logo os Terribles, que sacan unhas chegas un pouco máis tradicionales, non? Pero Milladoiro foi que nos meteu a todos no peto aí, os Campaneiros de unha forma... E é curioso que hoxe en día escoites gaiteiros que a versión vosa. Bueno, iso un pouco tamén o dá... Fala da trascendencia, non? Claro, o dá un pouco que... Claro, todos estes discos dos que estamos falando, trascendencia moi pequena. Eu sempre conto unha anécdota, por exemplo, eu para conseguir o disco dos Portela, pois... recorrín Galicia de arriba a baixo, de baixo a arriba, e non era imposible. E ao final encontrei nunha tenda de electrodomésticos en Santiago de puñetera casualidade. O sea, metido ali no medio de uns. Quero dicir que eso era complicado. Estamos falando de tempos moi distintos. Claro, Milladoiro, que empeza a tocar unha serie de temas tradicionais, arranxados ao noso xeito e tal, a xente nova, iso lle chega porque nos tiñamos, digamos, o canle para que chegase, entendes? Entonces era máis fácil. De feito, moita xente que se meteu na música tradicional, digamos, así, moi tal, empezou, digamos, que polas follas, quero dicir, que seríamos nós, non empezou pola raíz, non? Bueno, se iso valeu para algo, estupendo, quero dicir, é malo quedarse nas follas na máis, quero dicir que hai que pensar que as follas solas non van a ningún sitio, non? Pero nós o que sí... Por que nós incidimos tanto na música, por exemplo, dos Campaneiros? Pois nós incidimos moito na música dos Campaneiros porque víamos a forza que tiña esa música, a forza que tiña esa música, entonces, pois foi rarísimo que nos nosos discos non foran temas deles.
e que foron temas que se convirtiron en emblemáticos, que nós despois tivemos que tocar en moitísimas partes. Despois, a satisfacción, eu teño algún disco na casa, por exemplo, teño un disco dos Apalaches dos Estados Unidos, cunha cousa que non ten nada que ver coa gaita, que tocan unhas especies de dulcimeres, cousas de corda, e tocan, curiosamente, a polca con esa chisma. Quer dizer, entón ti te quedas, dices, coño, como ese tema chegou a aquel rincón? Bueno, pues claro, non lo irían a nós, evidentemente non lle escoitaron os campaneiros, claro que non, pero a raíz de todo é os campaneiros, entendes? Entonces, nós víamos aí unha, digamos, por que Milladoiro, digamos, tuvo esa fixación, de alguma maneira? Porque víamos aí, digamos, que unha música que tiña unha forza intrínseca que a pouco que ti non lle estropearas nada, eso iba a ter un impacto social importante. E a verdade é que o tuvo. E nós nunca, Milladoiro, eu aquí como, neste caso como representante, nunca agradeceremos o suficiente o que nós aprendemos e o que nos dou, digamos, despois ao longo dos anos, pois o vou facer deste cuarteto tradicional. No calquer día van a decir, mira, os campaneiros tocando unha polca de Milladoiro. Tamén, non me extrañaría. No, pero en algún caso seguro que sí. Seguro que aprenderon. Seguro que sí. Copiaron de Milladoiro. Exactamente. Iso pasa, iso pasa. Queres engadir algo máis sobre isto? No, eu só engadir que sendo dali, conocéndose e tal, cando xa tes un pouco a visión máis tal e Milladoiro, para nós Milladoiro tamén era, bueno, pois rompía e tal, non sei, acórdome que se non tiñamos coche, pois quen nos levaba, buscábamos e íbamos a donde pudéramos. E non sabedes o orgullo que era, porque os campaneiros por ser dali ao mellor non lle dabas ese aprecio de pero Milladoiro, un palco, toda aquela parafernalia e tal, e tocando os temas dos campaneiros, pois chinchía un pouco máis de eso. Pero, mira, de todos modos, non tiro máis por este lado. De todos modos, eu penso que eso que dices ti, de Milladoiro, ou os campaneiros, ou, quero dicir, os que nos sentimos atraídos, digamos, por este tipo de tal, pois salíamos, era o que decías antes, Cándido, detrás dos que tiñas ao lado, se eran os campaneiros, os areiras, ou supoño que os de Melide, detrás dos garceiras, a seguir esa música, non? Porque un pouco era o que a ti, o duende ese que ti sentías dentro, non? Por eso. Entonces, eu, por exemplo, si nas romerías que había ali pola nosa contorna, as orquestas non me interesaban ala moito, pero, por exemplo, os gaiteiros, sí. Entonces, iba, eu recordo no San Cibrán ver tocar os campaneiros, e aquilo, eu me puñía ali ao lado da capela, pegado a eles, e botaba ali todo o tempo. Que recordo, e xa termino, unha anécdota, eu oína non que me dixera a min, pero a un conocido, non sei se era hasta un dos areiros, tal, que lle dicía ao señor Ramón, que era moitísimo máis afable e era moi distinto de José, non? E lle dicía, que estabase fijando nas mozas e tal, nas que estaban bailando, e dicía, e ela así con aquela sonrisa así franca que tiña e tal, dicía, e a mí quedoume grabado aquilo, dixo, sí, eu estou tocando, pero ao mesmo tempo ollo á pezada, dicía el. O sea, que non perdía, o sea, tocaba, pero ao mesmo tempo non perdía perspectiva, exactamente. Sí, bueno, outra mosca cojonera aquí. Tamén estaba ali. Bueno, antes dixeches mensaxes un detalle que era importante. E un pouco, non é que son de culpas, nin tal, pero precisamente de como Milladoiro, a través de Milladoiro, por exemplo, ou a través de Trexadura agora tamén, pois chega a uniformizase un pouco a música. Temos unha versión. Entonces, se es de Viveiro, se es da Guarda, vamos a tocar esa versión e uniformámonos un pouco. E o que falabades antes, estamos perdendo o sabor propio. Podemos falar de que hai gaiteros da Arousa, ou de que hai Rías Baixas, ou que hai tal. Podemos falar de eso. Antes sí que había. O sea, a miña experiencia en Santiago foi traumática, porque, decía, eu viña cun concepto da gaita de por aquí, pero non os campaneiros, eran
os airiños de Rías Baixas, eran todos, tocaban o mismo xeito, un mellor que outros, e chegamos a Santiago e aquilo, baixaba o rigor, baixaba o ritmo, era un máis paisado, todo máis convían a música, isto non ten nada que ver con... O sea, veía que había outra historia. Isto desapareceu. E, de unha forma, quixera reivindicar, sobre todo na xente das súas comarcas, que empezaran a mirar para atrás e dicir, bueno, ahora estamos en perspectiva, ahora Fonsagrada está moi ben, pero, joder, por que non traballo máis o meu e intento emular un pouco ese aire, ese xeito, para que de pronto toco con tal e, hostia, este tipo toca distinto, non, é un sabor, ese sabor, non? Ese sabor. E iso é difícil de conseguir. E pasa un pouco cas gaitas, non? Como chegamos con estándar de gaitas, que me parece fundamental, genial, non? Porque un acordo, por fin, un acordo en algo neste país onde todos somos da aldea, os da aldea non somos de recunchiños. Pero, que fixo eso? Que perdemos un pouco tamén ese contacto ca gaita máis esencial, non? Ahora volve outra vez un pouco, incluso os artesanos, a facer copias de gaitas vellas, de gaitas non temperadas e tal. Por qué? Porque parece que hai certa xente que si quere volver un pouco a coller ese gusto, esa gaita con máis armónicos, máis tal. Entón, eu faría unha chamada a todo o mundo en ese sentido de... Está moi ben avanzar, pero con perspectiva vamos a empezar a beber os campaneiros outra vez, a facer unha relectura deles e empezar a sentir, sobre todo nas nosas zonas, non? Bueno, desde a Catoira a tope, non? Pues é igual. Hai que comer. Pechar. Bueno, pasa sempre isto, non? Bueno, pois eso, se queres engadir algo do público antes de marchar rápido, pero bueno, queda así, o moderador ten esa ventaxa, non? Dicir, rematar todo sempre. Queres comentar algo vos? Sí? Rápido, é que isto tiña que durar moito máis. Que sepades que con eles e con outros gaiteiros, os percusionistas cobraban menos que os gaiteiros. Estaba moi ben ese detalle. Estaba moi ben, bueno, e bueno, eso entre outras cousas, habría moito máis que falar, pero se ahora hai que deixar, pois deixamos e falamos despois no bar, onde sea. Hai que reivindicar iso do percusión. Bueno, Cándido, tocaches un tema ahora para o final profundo para estar unha tarde completa. Eu nada, eu quería engadir simplemente deixar a idea de que, bueno, falamos da referencia dos campaneiros e a min me gustaría, xoca xo fixo, pero destacar a imaxe da percusión, sobre todo de Celestino. Sempre os campaneiros idealizamos ou fixamos na imaxe dos baliñas dos gaiteiros, e os gaiteiros temos moitísimas referencias das que beber, campaneiros, outelos, gaceiras, cruceiros, temos moitas, pero creo que os percusionistas teñen moi poucas, e creo que unha delas moi potente debera ser Celestino. Creo que o arte que tiña Celestino e a parella percusiva que facía co irmán é espectacular, e os percusionistas a teñen moi pouco presente, e creo que tiña moitísimo arte tocando este home, e, bueno, simplemente quería deixar ese comentario. Eran os templagaitas, o sea, sin os percusionistas, sempre había loitas entre os gaiteiros, e cantaban, ademais, o sea, que encima eran personas, para mí son gaiteiros igual, igual, que cando fora de gaiteiros, fora de todos, cantaban, e non che quero contar como se metían coas mulleres, sobre todo Celestino, neste caso. Outra. Quedamos emplazados para mañán, sin descontados. É domingo,